Emprender unha ruta por esta misteriosa paisaxe significa mergullarse nunha mistura máxica de historia e natureza. Patrimonio da Humanidade dende o ano 1997, a maior mina de ouro a ceo aberto do Imperio Romano nos fai evocar múltiples preguntas, algunha das cales atopan resposta na visita guiada de hora e media que recomendamos. Aquí todos os datos son colosais, mayúsculos. Se estima que nesta área de 5.000 hectáreas se puideron mover 500 millóns de metros cúbicos de terras que transformaron a paisaxe completamente para obter arredor de 1,5 millón de toneladas do prezado metal. Se calcula, tamén, que puideron traballar ao mesmo tempo ata 20.000 operarios nas diversas tarefas necesarias para o acadamento do ansiado mineral, con as conseguintes infraestructuras que tal magna obra mineira requería. Non é casualidade que nas mesmas datas se establecese a non moita distancia a urbe astúrica Augusta, actual Astorga, con a importantísima Legio X Gémina, provista dos mellores técnicos e enxeñeiros do imperio. Esta florecente cidade sería o centro administrativo de toda a zona de minería do ouro que comprendería as actuais provincias de Asturias, Lugo, Ourense, León e tamén un anaco de Portugal. O mirador de Orellán nos vai permitir adentrarnos nas entrañas dunha antiga galería romana e deste xeito entender a natureza do sistema da ruína Montium, que nos resulta raiante por levar o inxenio romano a súa máxima expresión cos recursos que a natureza lles prestaba nesa zona. As colinas circundantes, co monte Teleno, aínda gardan gravadas na súa superficie os centos de quilómetros de canais para conducir a auga ata as balsas situadas na parte superior da canteira en cada momento da explotación. No silencio desa paisaxe, case que doutro planeta, non é estrano imaxinar o bramido das entrañas da terra explotando pola presión exercida pola auga e o aire, inxeniosamente usados polos técnicos romanos. 20 séculos despois, a natureza reclama o seu lugar e os castiñeiros centenarios parecen esforzarse en cicatrizar a ferida deixada polos homes na pel daquela terra. Hoxe en día, os paxaros e o vento dos montes aquilianos semellan querer contarnos o que aquí aconteceu fai xa 2000 anos.